xa vou! Que xa vou! Non podías avisar con tempo? Envíeche unha morea de whatsapps. A ver, que facías? Dormir ou traballar? Ambas cousas. É posible facelas ao mesmo tempo? Mais ou menos. Queres tomar algo? Tes algo que non estea podre? Café soluble? Pois veña. Xa tiña ganas de estar na túa cova. Vasme facer un tour? Terás que agardar a que esperte. Ai, mi madriña. A ver, estiven vendo o teu currículum e teño unhas cantas preguntas que facerche. Dispara. Mira, quería saber algo máis desa obra que nunca vin. O Kung Fu. O Kung Fu? Sí. Quero no ver. Telo aí. Está moi ben. Nunca expuxeches? É que tiven moita lea coa familia e intentaron roubalo, montouse un cristo da hostia e ao final dixen, a outra cousa é pista. Pois é unha mágoa, pareceme que ten moito valor. Cal consideras que é a túa peza máis radical? Toma. Ven por aquí. Esta pode que non sexa a peza máis radical, pero é a miña peza favorita. Xurdiu froito dun desengano amoroso. Eso segundo en vela porque un amigo faloume mal dela, dixo que non lle cadraba ben, que non era valiosa, e xa me raiei, xa me afundín e ninguén puido vela nunca máis. Estás sempre demasiado pendente do que din os demais de ti. Bueno. Ti crees que é auténtico, pero a xente auténtica non está pendente do que digan os demais del. E ti sí. Bien, non teño que aturar estas cousas. Se sempre estás a taladrarme, estou farto de atrapallada, Como que non tes que aturalas? Vaya se tes que aturalas, para que son o teu titor? Braulio, é por ti. Estas pezas non poden quedar aquí agochadas. Teñen que sair ao mundo. Mira, tes que aprender a ver como fan outros. Agora, imos marchar a San Paio de Narla. A ver como se asocian, como colaboran, como cooperan. Agora? Sí, agora. É polo teu ben, Braulio. Veña, imos. Estou farto de tanto documental. Xa o sei, pero é polo teu ben. Sempre indo dun lugar a outro, gastando gasóleo. Se o pago eu. Ola, moi boas, chámome Isidro Cillero Prieto, son dende o ano 2007 presidente da Asociación Cultural de Amigos da Liga Santa Vallesa. Esta asociación atópase na parroquia de Santa Valla, no concello de Vilalba, é a herdanza da antigua Liga Santa Vallesa nacida na Habana no ano de 1907, donde 160 emigrados santavalleses fundarona pois para facer unha serie de obras dentro da parroquia, como foi a escola, ou como foi o panteón, ou como foron certas obras para a comunidade. Esta asociación chega a Habana e vista a carencia dos propios emigrados, deciden facer unha escola con un proxecto de varias edificacións, donde poder formar os rapaces de Santa Valla
para, bueno, orientalos para unha mellor emigración, é dicir, para facer traballos menos manuais, como o comercio, ou como era a venta, o cambio de moeda, etc. Traballar moito menos pois no que era o ferrocarril, na corta da caña de azúcar ou nos portos. Ahora mesmo a asociación estáse dedicando en 3 puntos distintos. O lecer da xente maior da terceira idade, outra un pouco a formación dos máis novos, unha formación dentro do asociacionismo, dentro da cultura galega. Por outra parte, temos o que é a Casa Escola, que funciona como museo, bueno, pois onde estamos dando pois un recordo histórico destes primeiros emigrantes que marcharon para Cuba e que fundaron a asociación. Todas as visitas, os traballos que facemos sempre nos aportan algo. Normalmente é xente interesada, entonces, se ten interés sempre ten algo que aportar. Sempre ven pois, un emigrado que ele estuvo pois, en Cuba ou estuvo en Miami e sabe que en Cuba pasou isto, estáche ampliando a información que nós temos e ao mesmo tempo pois, tamén queremos mostrar aos rapaces pois, como foi a emigración, como impactaba esta emigración, que eles ao mellor agora mesmo están o vendo como algo que non sucedeu. Descoñecen que houve unha emigración hacia América Latina pois, descomunal. Pensar que 350.000 galegos foron para Cuba non... A maior parte dos rapaces non teñen nin a menor idea, que máis ou menos ali naceu a bandeira de Galicia, naceu o himno galego ou naceu a Real Academia da Lingua Galega. Nós creemos que é algo que lle debemos a esta emigración cubana, pois poñerlle en valor todos estes aportes que eles fixeron. O emigrado é unha xente que, para empezar, ten valor a emprender unha vida nova, a marchar, ten ese valor que é necesario, ten esa capacidade que ao mesmo tempo, se ten valor e ten capacidade para emigrar, está deixando o seu pobo de orixe sin unha persona valente e capacitada, cando realmente non pensamos que é posiblemente un dos máis capacitados do seu entorno. Se unha mãe ten 4 fillos, normalmente vai deixar emigrar o que máis capacitado é. O asociacionismo é o apoio mutuo. É cando faz algo apoiado polo teu veciño, polo teu compañeiro, polo teu asociado, é onde emprendedes unha idea e a levades a cabo. É simplemente un apoio entre persoas en busca de un obxectivo. Braulio, eu aconsellaríache que entres dentro dunha dinámica de asociación. Por qué? Porque dentro das propias asociacións vas ter distintos puntos de vista, distintas aportacións. Dentro de un grupo, dentro de unha asociación, tú vas poder aportar. E ao mesmo tempo vas recibir influencias de outras persoas. Se o teu traballo vai por bon camiño, a túa vida vai continuar por bon camiño. Entonces déixate influenciar polas persoas que te van a aconsellar dentro da asociación e normalmente a xente que está dentro de asociacións son xente aberta, xente participativa, xente que che vai influenciar positivamente. Entonces déixate levar, déixate apoiar. Estarías disposto a facer un grafiti en todo o exterior da Escola Habaneira da Liga Santa Vallesa? Un grafiti
pedido, que eu sempre fixen grafiti sen pedir permiso a ninguén, é raro. No, neste caso, pois sería un grafiti, bueno, orientando que é todo o muro do campo de fútbol a un partido dos anos 30, que foi cando naceu o Club Deportivo Santavallés. Tu estarías disposto a traballar con nós asociándote nesta tarefa? Penso que si de prazos que tal, é que non son moi bocos prazos. O prazo sería o que tú nos marcaras sempre e cando non te excedas demasiado. Temos a feira indiana, terías que telo rematado para esas datas. Hai tempo. Podría ser o principio dun traballo máis estable ou dunha fonte de ingresos que empeces a ter. Nunca pensei que estes documentais me foran a dar algún beneficio que non fose madrugar. Ves, Braulio, a rede museística é un campo de oportunidades. Co tema do museo empezamos a intercambiar, cederon algo de material para o que necesitábamos, bueno, fixáronse ali unha serie de reunións. Despois, bueno, chegou a relación coa rede museística e coa asociación tamén dos inmigrantes e retornados rioplatenses, con Ana, e, bueno, coa filla, con toda esta xente, pois realizamos unha serie de microrelatos sobre os emigrados en Cuba, cos que seguimos guardando unha relación moi estreita e bueno, coa xente da rede museística, onde colaboramos en varias actividades, presentacións, etc. Que significa para nós isto? É unha relación con outros entornos, con outras asociacións que fan cousas totalmente distintas, con xente do museo que fai, bueno, ou que traballa de unha forma moi distinta a nós, onde nós podemos aprender moito e de onde sempre estamos sacando pois colaboracións e beneficios. Culturas en Diálogo pois foi tratar de enlazar a emigración de Cuba coa emigración cubana aquí, é dicir, ver desde as dúas perspectivas o que foi a emigración, tanto a emigración cubana que temos en Lugo como a emigración de lucenses que están na Habana. Entonces foi un pouquiño unir e ver que tampouco non é tan diferente a emigración que nós tuvemos como coa emigración que ahora mismo nos está chegando. Cando moitas veces pois, pensamos que a emigración que hai agora é totalmente distinta a que nós fixemos, é un calco, é unha continuidade. A emigración prácticamente cambiarán 4 circunstancias, pero o básico fundamental sigue sendo de fai 200 anos a fai 4 días. O máis divertido debeu ser cando se fixo a presentación ao Museo Provincial, onde se fixera, que, bueno, pois que chegamos, pois eu vestido de obispo, iban, bueno, un grupo de figurantes de Santavalla, pois unha señora de luto, unha tal, todos ambientados, pois en principios do século pasado. E a verdade é que, bueno, pois vernos polas rúas de Lugo, hacia o museo, a entrada no museo, cando todo o mundo estaba esperando, bueno, pois outra cousa, pois a verdade é que quedaronse un pouco sorprendidos e nós gratamente agradecidos desa sorpresa. Intentamos espallar cultura como eles se espallaron. Entonces, a nosa idea é manter ese legado que nós recibimos e intentar ampliálo, nada máis. Que, Braulio? Non tes nada que dicir? Estou contentísimo. O último que agardaba hoxe era conseguir traballo. O sea, debe haber 7, 8 anos que non traballo. Ves? Mira, Tanarla non estivo tan mal. É unha cousa. Como vou facturar? Mi madriña. Mira, mañá non te esquezas de traer unha lanterna, vale? Pero como facturo? Eu non teño nin idea nin de IBE, nin de RPF. Espabila! En que epígrafe estou? Son autónomo, son asalariado, que son? Que son?